0-0, non? Claro, hai que cada vez intentar que non sea compatible tomar algo de alcohol, tomo algo e conduzco, non. Pois habrá que ter a combinación de deixar na casa. David, sobre todo, porque isto non é porque sí, quero dicir, porque hai unhas consecuencias que moitas veces tomamos un par de cervexas e dicimos isto non me afecta nada. Imos facer unha proba, por favor, que traes aí un invento maravilloso, que hoxe chamas gafas borrachas. Bien. Para que nos entendamos todos, que provocan en nós o efecto de como se beberamos non un par de cervexas, algunha máis, pero vas nos poñer a proba. A min gustaríame, non sei se queres empezar por min, por Rocío. Como queres facer? Mandas ti, Vamos pa aquí. Veña, as chicas primeiro. Veña, por suposto. Además, con tacóns. Con tacóns, aí, ten emoción. Puximos con todo a probar, por suposto. Vamos probar esas gafas. Vas cos tacóns, segura? Sí, muller. A ver. Bueno, pois axúdoche a entrar no circuito. A ver, vamos a ver, Rocío, imos explicar. Vai poñer as gafas. Isto xa fai reviravoltas. Rocío, agárrate a min, espera. Vai intentar seguir, vai como se fora, pero peneque perdida. Ten que seguir a niña. Tens que seguir aí as líneas. Claro, a liña ve de la voz, ben, pero a liña ahora mismo vexo a torcida de todo. Dalle, Super Mario. A ponte vas. Bueno. Na miña cabeza estou indo ben. Vació o viño todo de sober, Eu vacío. Foi a feira da Mandi. Vamos ter que chamar a un taxi e vou seguir eu axudando a facer o programa. Bueno, estámoslo facendo de forma... Cuidado, Ostra, porque esto ollo, pues ahora a ver se me das collido esto. Vide máis pa aquí, Espera. Dame a man, Rocío, que me das un pouco de medo. Vide máis pa aquí, por favor. De verdade, ando mareada perdida. Antes de coller a pelota, efectivamente, Rocío. Isto nin se pode coller volante, nin se pode andar directo por a rúa con isto. Non te enteraches moito, pero podestes ver como Rocío tambaleaba, que acaba de poñer as gafas, como unha persoa totalmente bébeda, como podemos comprobar tambaleando cando Rocío está perfectamente dulce. Ai, sí, eu tamén. Son as gafas borrachas, non é Rocío? A ver, veña, ahora colle a pelota, David. A ver, intenta, veña. Espera, vámonos poñer un pouco máis de lado. Espera, que se... A ver. Ai. Veña. Ai, home. Esto sin gafas, bueno. Pero vas moi rápido, David. No, a ver, mira, sin ir tan rápido. E agora, a ver. Mirade por aí a reacción, Non hai maneira. Mirade por aí a reacción. Veña, Rocío, déxame probar as gafas. Deixa, porque isto ata marea, Iba che preguntar, non estás mareada? Sí, veña, que Espiño tomou aí polo menos 10 copas. Mirademe, eu non sei se se ven os ollos, compañeiros. Que estou así como medio oído. Védelos aí. Vense en pantalla, supoño. Vense os ollos como mirando para arriba. Estas gafas son moi útiles po tema das escolas, nos colegios, cos futuros condutores, nos que lles demostras como, en que estado se pode chegar para poder David, conducir. sabes o peor de todo? Mal. É que sí que provoca a sensación esa de helicóptero. Sí. Que se che vai absolutamente todo. E isto, señoras e señores, quieto, saca de aí. E ti pensas que vas ben. Pero aquí foi outro reflexo. A ver, sigue, continúa. Vale, xa me dá a risa borracha a min. Vamos a ver. Como vou, rapaz? Es que non vexo nada, Pues va regular, pero bueno, ti tira para diante, a ver. Veña. A ver, que isto xa estou dicindo, que estamos facendo... Sabes que pasa? Que tamén fas como un esforzo de concentración para tentar facelo ben, porque ves todo completamente torcido, que ata che fai doer a cabeza. Onde estás, muller? Aquí. Mamauiña. Mamauiña. Te enamoran mis ojos, verdad? Te enamoran mis ojos. Vos mirade pa aquí, que ten o ollo aquí arriba. Po próximo día voy poñer un patinete, a ver que tal lo fan cas gafas. A ver a pelota, David. Non sei se temos tempo. Veña, a ver. A ver, que temos tempo. Onde vai, Dios mío? Veña. Pa sacar. Queres mandar un WhatsApp a familia, veña. Carai, mucho pulso directamente. Mucho pulso directamente. É tremendo, David. E ti dis que isto pode probar a xente nas autoescolas e demais? Sí, a mí gústame enseñarllo os alumnos nos colegios, pos cativos, que ven que é un estado moi malo para poder levar un vehículo. Entonces é moi útil para iso, para facer unha demostración, sendo conscientes de que vamos mal. Eu estou de resaca, David. Que mareo. Mira, que deixa a cabeza en bota. Toma. É un aparello, a verdad, moi didáctico po tema das escolas, para demostrarlle aos futuros conductores que este non é o estado adecuado de ir nesas condicións, claro. No, desde logo que non. É que é un auténtico perigo, meu Deus, porque non eres para nada dono do que faz nin de por onde te moves. Dende logo é unha ferramenta boa. Por desgracia, hai xente que vai sin gafas, pero co interior do corpo, sí. Claro. E despois pasa o que pasa. Claro. Pois, David, madre mía, eu estou que de verdade, Estou, de verdade, que anda todo un pouco desnortado, sobre todo eu.
Autoescola Alborada, sempre, grazas por traernos estes consellos, son probas gráficas do que nos pode pasar ao volante, así que evitadio, haxa ou non haxa norma, cero alcohol ao volante, cero drogas. Grazas, David. Graciñas. Moitas gracias a vos, un placer. Grazas. Agora imos a falar do Castiñeiriño, porque ali